Temos que facer declarar a urxencia da sesión. É así? É así, Motivala. Vamos a ver, a motivación ven polo seguinte. Como ben sabedes, bueno, se non sabedes, traslado ao pleno, conseguimos que a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Cultura, nos dera unha axuda, bueno, non, axuda non, para firmar un convenio para amueblar o dos Loureiros. Sabedes que xa tamén tiñamos outros que nos dou a Xunta tamén para jardinar ali na entrada, outros 50.000 euros, e ora acabamos 200.000 euros e nós temos que poñer o IVA, non é así? E iso vai en dúas anualidades. Entón, nós, para facer o reparto nesta anualidade, puxemos a menor cantidad posible para que nos dera tempo, porque hai de terlo justificado antes de que acabe en decembro. Entón, se puñamos moita cantidad, entre que o licitábamos e resolvíamos, tardábamos moito tempo. Entón, o tema da urgencia é canto antes o pagamos para o tema de preparar o expediente para contratar e darnos tempo a contratar o que é o amueblamento. Puxamos os muebles. A licitación do contrato. Do contrato, que por certo temos que licitar na súa totalidade ou... Si, hai que O licitar. IVA hai que meterlo todo este ano, non? Hai que licitarlo, non, pero pagase en función da anualidade. Isto sí que vai por anualidades. Non, neste caso vai por además os cartos son da Xunta. Aparte, pero bueno, ademais es que o contrato Bueno, está a urgencia é esa. Entonces, hai que votar a urgencia. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Seguinte asunto de aprobación. Se procede da aprobación do gasto plurianual do contrato de suministro de equipamento das instalacións do Pazo da Cultura dos Loureiros, tal e conforme vos dixen. Fixo o arquitecto un proxecto para amueblar o Pazo dos Loureiros. Como ben sabedes, este Pazo tuvo unha axuda dos fondos Next Generation de 1.100.000 euros, outros 500.000 euros puxo o Concello, e agora temos estes 200.000, temos que poñer o que é o IVA deses 200.000 en dúas anualidades, de tal maneira que vai para o ano 2025 65.000 euros, 65.047,46 euros máis IVA incluído, e ano 2026 175 máis 65, así está ben, sí. Ano 2026 175.000 euros, 175.125,56 euros, IVA incluído. Ábrese o turno de palabras, don Jairo. Para cando está previsto o amueblamento isto? En que data? É dicir, vais a poder funcionar en breves? Hombre, a idea é que... Votos en contra, abstencións, votos a favor. Seguinte asunto me parece que é o post casi mellor o concejal de obras que diga, creo que vai o anterior que iba para desde Cerneda hasta Bizoño, non? Sí, este post é un adicional. Tens que falar desde aí. Está. É un adicional que se comunicara a mitad de ano, me parece, e constaba de dúas fases. Permitíanos incorporar no mes de xuño, como así se fixo, un adicional, un complementario, que é o que decías ti, o asfaltado entre a Calva, Cerneda e Bizoño, e así se fixo. E agora quedaba dese montante, que teño aquí as cantidades, de 270.234, que era a asignación deste post para o Concello de Abegondo, destináronse 115.690 a ese camiño que acabo de decir,
E agora propónse nesta segunda fase 3 proxectos que son exactamente o proxecto de renovación de equipamento da EVAR de San Marcos en Abegondo, cun importe de 65.284,27, un proxecto de construcción da EVAR no Asadiño aquí en Abegondo tamén por 63.113,35, e logo un proxecto de reparación de camiños na parroquia de Abegondo, no núcleo de Marces e no Monte, por importe de 25.146,88. Paga iso. Realmente, se recordades, creo que habíamos aprobado e temos aprobado tamén listo para contratar o tema do saneamento no Asadiño, que había habido máis do 50% dos solicitantes estaban dispostos a engancharse a él. Pero claro, tiñamos que facer ou ben unha depuradora de aguas, que non era doado ali o terreno a topalo, ou senón facer unha estación de bombeo, que é o que aquí se proxecta. Logo despois tamén temos o tema da EVAR, a estación de bombeo de Mabegondo, é dicir, a daqui que está ao lado da nave, que ten problemas de funcionamiento, porque son moitos anos, entonces falase de reforzar esa EVAR, estación de bombeo. Dicirvos que isto, o que vai desde Cerneda a Bizoño, está combinado. Eu presentei unha proposta, a ver, estou negociando un convenio coa Xunta de Galicia, bueno, un convenio non, máis ben que o paguen eles todo, que é un convenio daquela maneira, é dicir, que contraten, mas que paguen eles todo, que fixemos o proxecto desde Abegondo hasta Presedo, porque esta carretera xa necesita, ten algunhas zonas en onde ten problemas de baches e incluso algunha zona onde hai que poñerlle algún sendero, como baixando aquí desde Vilanova hasta o Rieiro da Vila, mas alá despois en Preseo tamén hai un cacho hasta o estanco, e tamén en Cerneda tamén por unha banda tamén ten, por outra banda tamén ten falta dun sendeiro. O proxecto vai a 500 e pico mil euros, esperemos que se negocie ben. Pero, bueno, o que estamos falando agora é desto, que é o camiño, a carretera que vai hacia Bizoño, e as dúas EVARes, é dicir, tanto a EVAR de aí ao lado da gasolinera, que sirve para todo Abegondo, Cabanas, toda esta zona, é a que sirve para impulsar, e máis a do Asadiño, que é a que vai ter que utilizarse así que se faga o saneamento do Asadiño. Ten a palabra... Bueno, nós se puxemos varias veces que de manifesto o tema de todo o tema saneamento, que vamos a cuentagotas con el. Nós non nos vamos opoñer, é algo que é moi necesario en todo Abegondo en general, e, bueno, é un paso, pero quedan moitos. Entonces, eso, intentar desde o equipo de goberno promover todas estas actuacións o antes posible, porque é algo moi demandado por todo o mundo, e nada, nós vamos a votar a apoiar a este punto. Intentando, falando do que vostede me está dicindo, porque hai outro proxecto que está cerca de 1 millón de euros que estamos negociando con Aguas de Galicia, que ademais levo a Gustavo, que viaxa moito con Roy, que é o director xeral de Aguas, rompéndolle a cabeza, a ver si normalmente, para que o financien ao 100%, ou polo menos nós teníamos que poñer algo que é na zona de Crendes. Na zona de Crendes, que creo que hai aquí un señor que está afectado precisamente por esta infraestructura. Eu espero negociar, facer esas negociacións e que para o ano que ven o poidamos sacar, espero. Pero claro, estamos falando tamén de outro cerca de 1 millón de euros. E temos un problema, non lle vou dicir ao secretario, non o vou dicir hoxe, pero é que son moitas as inversións e hai moito traballo e que le fan falta xente. Bueno, vamos a votar esta... Unha última cuestión, en caso de, para que previsión hai para poder levar a cabo estas estacións de bombeo? Para cando? Que prazo, aproximadamente? Porque unha cousa é aprobar e outra cousa é o prazo. A Diputación
normalmente suele aprobalos na primavera, me parece, non? Por aí na primavera. Nós, mentras non aproba a Diputación, non podemos contratar. E logo despois intentaremos sacalo a concurso. Eu espero que poder facer isto tanto o saneamento do Asadiño como tamén a estación de bombeo, pois non creo que este todo feito no ano 2026, ao mellor a principio do ano 2027, ao mellor igual pode ser. Eu non me gusta aventurar cuestións que non son certas. Por lo tanto, o antes posible, pero claro, necesitanse autorizacións, necesitanse informes sectoriais e tamén o da Diputación. Votos en contra? Votos de abstención? Votos a favor? Pois levanta a sesión. Moitas gracias.